Son sanín, son artesán, fago percusión tradicional galega e nada, este é o meu obradoiro. Eu me dedico á artesanía porque entrei en contacto coa música tradicional e o xeito que atopei para profesionalizarme e seguir sempre neste sector foi a través da artesanía. Poder crear obxetos que permitan a xente que sinte como eu que poda disfrutar dese momento maravilloso que nos dá a música tradicional. Foi o que me motivou cando empecé e é o que me motiva hoxe. E divulgar ese conocemento que moitas veces non está tan presente, que é o conocemento do pobo, o conocemento do xeito no que os nosos antepasados se divertían e se relacionaban socialmente. No noso obradoiro facemos todos os traballos que están relacionados ca fabricación dos nosos instrumentos, desde a tala das árbores hasta a comercialización final na tenda online ou aquí no obradoiro ou nas tendas que aínda vamos atendendo. Cando eu empezo hai 35 anos a facer pandeiretas, a única pandeireta que se facía era a pandeireta tradicional galega. Pouco despois xa empecé a facer tamén, a construir pandeiretas asturianas, leonesas, tamén vascas principalmente, e outras máis específicas de outros lugares da península. Pero hai un momento no que vexo que hai xente que está interesada en ter unha pandeireta tradicional, pero que sea un pouco diferente ás que teñen o resto das persoas que están na música. E é cando empezamos a pintalas de cores, realmente foi porque alguén me propuxo pintalas de cores e foi algo que naceu motivado polas miñas clientas, que a maioría son mulleres, empezamos con cosas sinxelas como pintar simplemente de cores as pandeiretas, acabamos ilustrando os parches tamén. Un dos maiores descubrimentos nos últimos anos do meu oficio é as experiencias, os obradoiros experienciais, onde a xente pode construir o seu instrumento acompañado por min. Resultou ser unha experiencia plena, algo moi gratificante. E é satisfactorio porque é como un superpoder que descubrín hai uns anos para poder transmitir esa paixón que eu teño pola música tradicional. E porque ademais conecto os músicos co seu instrumento dun xeito imposible de mellorar, que é facer que cada un faga o seu instrumento. A parte de facer un instrumento, poño en contexto histórico a pandeireta galega, falo dos materiais, falo do xeito no que nos tocamos a pandeireta e o uso que lle damos. E todo iso fai que sea unha experiencia, penso que moi atractiva para o público e para min totalmente. É o momento máis interesante do meu oficio a día de hoxe. Como artesán profesional é imprescindible estar en Artesanía de Galicia. Sinto que son recoñecido por unha administración e que o resto das administracións por ese reconocemento tamén saben que ti eres un profesional deste sector. É imprescindible pertenecer ao Rexistro de Artesanía de Galicia.